Que tal, como están? Moi boas tardes, benvidos un día máis a Vigo a Debate, en Localia Televigo. Bueno, pois como xa esperamos que sexa habitual, temos esta mesa de actualidade política, social, na que vamos a analizar diversos temas da actualidade, cunha serie de invitados, persoas relevantes ao longo da historia recente desta cidade para coñecer os seus puntos de vista, cale o análise que fan eles de determinados acontecementos e movimentos, sobre todo políticos e sociais, que se están producindo nas últimas semanas, nos últimos días. Saudamos unha vez máis nesta mesa a María Xosé Porteiro. Que tal, como estás? Boa tarde, benvida. Hola, grazas por convidar. Nos acompaña tamén Manolo Pérez. Que tal, Manolo, como estás? Hola. Boa tarde. Boas tardes. Benvido. Moi boa tarde, que fai un día espléndido aquí en Vigo. Aterrado, ademais en Peinador bo tempo tamén. En Peinador tamén bo tempo. En Madrid facía máis frío. E de onde eu viña, moitísimo máis, con neve. Manuel Soto, tamén é alcalde. Que tal, como estás? Boa tarde. Hola, moi boa tarde. Benvido. Pois un día estupendo, claro, todos ben. Sí, bueno, a ver mañá, porque mañá penso que chega a choiva de novo, A ver se somos así, a ver se libramos o 28. Hoxe temos sol, pero estamos mirando o que vai facer. Pero a ver mañá. se libramos o 28, porque o 28 na Plaza da Constitución, e eu solo ir todos os anos a celebrar a Reconquista da Plaza da Constitución, con paraugas. Tamén é moi noso, pero prefiro menos que sexa menos noso. Na Praza da Independencia este ano será ás 12 da tarde. Na Independencia, sí. Na Independencia, perdón, confundime. Non, foi un... Na Constitución a semana seguinte xa son as festas, toda a representación. O 28 sempre na Independencia. Como manda a tradición. Como manda a tradición, sempre na Independencia, Olaya dentro dun orden, Olaya Fernández Dávila, que tal, como estás? Boa tarde. Boa tarde. Bueno, a última vez que estivestes nesta mesa xa falamos sobre esa convocatoria de folga feminista, esa convocatoria do 8 de marzo. Gustaríame que entón facíamos unha previa do que podía ser, dos motivos, pero eu penso que foi tal o clamor que eu penso que temos que dedicar obligatoriamente pois un minutos a falar deste asunto, non? Porque, María Xosé, foi un clamor, Que interesante que Vigo foi escenario dun aviso, porque houve unha concentración aquí uns días antes, o día 4, o que pasou en Vigo superou calquera previsión, pero foi como unha especie de anuncio de como estaba o ambiente. E a mí me encanta poder decir que en Galicia e en Vigo dimos o primeiro aldabonazo na porta de algo que pasou no resto de España e que foi noticia internacional, porque é unha movilización que estaba convocada en, non sei, 50, 60 países, pero como esta en ningún sitio. É dicir, o que pasou en España, de feito hai xente que está analizando... Temos algunhas imaxes. Analizando por que en España houve esta reacción, que logo si queres imos alá. Pero poñer o dato de que en Vigo, a concentración de mulleres de toda Galicia, foi, digamos, o anuncio, o primeiro acto desta grande movilización. Servirá para algo? Bueno, a ver, eu, en primeiro lugar, quero dicir a emoción que eu tive en ese día 8 de marzo, xa o día 4, pero 8 de marzo de maneira especial, porque supoño que María Xosé acórdase, porque estaba daquela traballando en Radio Popular, as primeiras veces que celebramos aquí o 8 de marzo, convocando delegadas sindicais pola mañán, que logo íbamos con un listado de reclamacións ao delegado de traballo e tal, bueno, moitas daquelas reclamacións se foron superando, pero quero decir que éramos moi poucas as mulleres as que nos movilizábamos, que empezábamos a celebrar ese día, etc. E desde logo o 8 de marzo foi unha maneira excepcional de movilización que eu creo que neste momento tuvo un valor que teremos que notalo nos próximos anos, pero un valor tremendo, porque estábamos, eu creo que recuando no feminismo, recuando no sentido de que a xente nova, as mozas e os mozos, estaban de novo a manifestar actitudes, comportamentos, é dicir, a introducir ou a incorporar a cultura do machismo dunha maneira que, en algúns casos, estaba superado. As redes sociais os puxeron tamén de relevo nos ese últimos tipo de anos. cousas. Eu creo que esta movilización serviu non solamente para a reclamación de que o 8 de marzo representa simbólicamente a defensa dos dereitos das mulleres e este ano tiña unha cuestión concreta que era a conciliación e romper a brecha salarial e as desigualdades que existen no mundo laboral contra as mulleres, pero tamén que serviu como aldabonazo de que moitísimas mulleres novas se incorporaran ao feminismo, a idea do feminismo de
movimento en defensa dos intereses das mulleres e da igualdade de xénero, non? Eu creo que eso eu o vivín así porque nunca vin tanta xente moza. Fun a algún instituto e había unha vivencia tremenda. Hai que recoñecer que donde as profesoras e os profesores traballaron o tema, pois notaríase máis, non? Pero ver nesa manifestación do 8 a xente moza e xente maior que nunca imaginarías que estivera nunha manifestación como esa e preguntabas, hola, e ti que fas aquí? Estamos fartas e eu sei que moita dese estamos fartas non só estaba vinculado a eses dereitos que especificamente se reclamaban ese día da igualdade de xénero e de romper a brecha salarial, sino que as mulleres están moi fartas de tanta muller asesinada. Eu creo que moitas das mulleres, cando falaba estamos fartas, e de tantas mulleres asesinadas. E eso solo se pode evitar e eliminar cando, desde o punto de vista da cultura e da educación da xente moza, se supere ese machismo, esa forma de... Ainda coñecíamos o caso que ocorreu en Getafe, por exemplo, onde, pois, morrían dous rapaces nun incendio na súa vivenda, logo se sospeitaba que podía tratarse de un caso de violencia de xénero, posto que o pai se suicidaba arroxándose as vías ao tren. Estamos poderíamos estar, decimos, ante un novo caso de violencia de xénero no que se utilizan, de novo, que o máis ruín que eu penso que se pode facer, utilizar os fillos para facer dano a túa parella, non? É algo terrible. En caso de que se confirme esa hipótesis que se estaba barallando hoxe mesmo, e que a policía se empezaba a barallar, sería de novo algo terrible. Non solamente é unha hipótesis que se baralla neste caso, senón que se baralla esta hipótesis precisamente porque xa ocorreu, xa vemos este tipo de casos. Parece que non aprendemos, Manuel. Bueno, en primeiro lugar, déixame, Xaime, que mostre a miña admiración e o meu recoñecimento a todas as mulleres que saíron tan masivamente en todos os povos a manifestarse. De logo, en Vigo, pois moi singularmente, non? Deben de seguir así. Si creen que con esa manifestación conseguiron algo, están equivocadas. Primeiro, porque male que o señor Rajoy, e eu agradezo o xesto, cambiou aquelo algo así como dixo, non nos vamos a meter en eso, en poucos días cambiou e puxos un lazo, cousa que eu agradezo, porque a min, cando a xente vira para ben, para min hai que agradecer yo sempre, se xa quen xa. Pero unha cousa é iso e outra cousa é que crea no xesto. Para creer no xesto dun goberno, o goberno ten o BOE. E, polo tanto, o señor Rajoy ten que aplicar medidas que leven a traballar pola igualdade. Non só xa en temas tan gravísimos como a violencia de xénero, resulta que houve un pacto aí de todos os partidos, parece ser no Congreso, había que darlle unha dotación económica e estamos a esperar pola dotación económica. Entón, un pacto de case todos os... Entón, claro, bueno, de case todos, ben, fantástico, pero de case todos, como se é de 7 ou de 3, me dá igual, hai un pacto no Congreso, fálase de facer non sei que serie de principios e de dar unha dotación económica. A dotación económica está no caixón, pois así non se resolven os problemas. As dotacións económicas no caixós, con plegarias, robos, e tal, así non se resolven as cousas. Por lo tanto, hai que seguir traballando para conseguir cousas como esa. E logo, porque digo máis, é dicir, que o señor Rajoy chegou a contradicir as súas ministras, é dicir, había un desconcerto no PP de 3 pares de estallos neste tema, non? E insisto que para ben polo cambio de postura do señor Rajoy, non me canso de dicilo, pero insisto, digo rogando e con el mazo dando. E logo hai cousas nas que me sorprende que o arco parlamentario, seguramente ao mellor polo meu descoñecemento, non propoña medidas eficaces en algúns temas. Todo o mundo enche a boca para decir a igual traballo, igual salario. Eu non conozo ningún partido que non diga iso. Di o PP, di o outro e el de la moto, todo o mundo. E iso como se leva á práctica? Pois eu que son un absoluto desconocedor de tantísimas cousas, doulles unha pequena idea. Fagan unha lei executiva e poñan a Inspección do Traballo a moverse nese eido. E, polo tanto, falo de sancionar os empresarios que contradigan esa suposta lei de igualdade. Todo o demais son coñas. Son declaracións fantásticas de principios que realmente quedan aí e quedan no papel e quedan en la declaración de la televisión. Punto. Discrepar con Manolo logo. Pero non... Discrepa agora, Manolo. Deixo. Estou moi de acordo e creo ao mesmo tempo que hai algo que matizar.
solo con leis non se resolve a situación. É tan importante o que pasou na rúa. Non dixen con inspección de traballo. No. Atención, que me parece correcto, pero quero recalcar algo no que eu creo firmemente. O cambia a mentalidade. Unha a unha das persoas que siguen interiorizando que somos desiguais, e iso se está vendo nos movimentos sociais e neste cambio de actitude e de plantexamento da cuestión, ou por moitas leis que se fagan, tardará moito tempo en producirse ese cambio. Tamén é certo que este cambio de actitude se deriva de leis que se foron aprobando no seu momento, como a Lei de Medidas contra a Violencia de Xénero, ou polo feito de facer desto un tema público que non o era. Pero as leis son importantísimas, sobre todo se se cumplen, pero hai que traballar moito na mentalización, na concienciación da sociedade. As leis teñen que ser o reflexo da vontade popular. Exactamente. E eu apoio a túa proposta unha inspección de traballo de sancións. E dende logo a aplicación das leis, dende logo fundamental. Pero solo con leis tampouco. Manolo. Eu son un admirador de Sancho Panza. E Sancho Panza, que era antítesis de Don Quixote, deixou dito leis poucas e que se cumplan. Que aí está a maior importancia. Bueno, a igualdade evidentemente está proclamada no artigo 14 da Constitución. Todo, recito en castelán: todos los españoles somos iguales ante la ley sin que pueda prevalecer discriminación alguna por razón de nacimiento, raza, sexo. Y cualquier otra condición individual o social. Pero eso é formal, igualdade formal, eso é poesía. Logo, que pasa? Que hai que ir á igualdade real. A igualdade real, ao mellor, podemos decir que é prosa. Que fai falla para que coincidan a igualdade formal e a igualdade real? Pois medidas, moitas medidas. E eu, Manolo, aí concordo con María Xosé. A primeira delas é cultural e educativa, pero ao lado desas unha serie de medidas transversais en materia de emprego e, polo tanto, en materia de igualdade salarial. A min hasta me parece ben que mandes que traballe máis inspección de traballo, agora que eu son un inspector xubilado. Se estuvera en activo, xa non sei se me faría tanta simpatía. Desde logo, as facilidades máximas para o teletraballo, traballo a domicilio en moitos casos, oxe, que é perfectamente controlable cando traballas ou cando non traballas, desde ese traballo a domicilio, desde o teletraballo, en fin, medidas de conciliación, etc. E cando estou falando destas medidas, ollo, non estou falando de medidas de beneficencia, porque moitas veces decimos, esta señora esta mullerciña ten un grave problema, que vayan aos servicios sociales. Ese é o remedio para algunhas situacións extremas. Do que eu falo, que eu me quero referir, son a esas medidas. Volvo ao punto inicial, a manifestación. Bueno, houve xente ao millor dentro do mesmísimo BP que lle pareceu que non era o mellor que podía pasar. Rajoy rectificou. Eu penso que rectificar é de sabios. Non é só de sabios. Tamén eso quere decir que cando pero solo o imbécil é capaz de persistir no seu error cando se dá conta, non? Entonces, rectificar é de sabios, podemos engadir, se non queremos chamarlle sabio, que rectificar tamén é de políticos. Pero eu o que quería referirme sobre todo é a necesidade da forza da sociedade. Esta situación, o postulado igualdade solo se vai acadar desde a forza da sociedade, con todas as medidas educativas, culturales, de emprego, etc. Pero a forza da sociedade, e a mí neste senso pareceme que esta manifestación, o éxito da mesma, o éxito aquí en Vigo, é unha manifestación importante da sociedade que tamén lle dá un, como se dice, un aldabonazo, un golpiño, un toque aos políticos para decir, señores, espabilen que isto é o que demanda, isto é o que exixe a sociedade. Perdón, eu digo expresar moi mal, porque o primeiro que dixen é manifestar a miña admiración pola manifestación e que se creían que aí acababa a historia, que estaban absolutamente trabucados. Hai que, polo tanto, compre seguir loitando. Digo xo a ti, digo xo a María, quede claro. Agora ben, se ademais de loitar os poderes públicos non fan nada, pois evidentemente por esa presión social teñen que facer algo. O que é algo neste momento? Imagínate, a brocha gorda, a brocha gorda. Mire usted, el señor que la inspección del trabajo encuentre igual de salario, no sé qué, primero,
pagaralle todos a diferencia salarial atrasada. E ademais des un multazo de aquí te espero. E cando vas a multar o marido que está na casa e que consinte que a muller veña do traballo solo para quentarlle a comida? É dicir, porque está moi ben, efectivamente, onde se pode controlar que se controle. Que pasa no interior das casas? Donde sufre maior violencia a muller? Como se sanciona iso? Como se persigue iso? Como se pode... Inda onte vendo Matria, unha película espectacular, e se ve o caso dunha traballadora nunha fábrica de conservas que se levantaba pola mañán, deixaba a comida feita, traballaba toda a mañán, viña e lle puña a comida ao home que estaba así, esperando que lle puxera, marchaba a atender a filla, marchaba a atender a neta. Que multa ese señor? Como inspeccionamos? Eso solo se pode conseguir cun cambio enorme de conciencia. Olaya. Redundando no que decía ao principio da emoción de tantas mulleres movilizadas o 8 de marzo, é que o positivo desa movilización eu a entendo como o positivo da continuidade da movilización de mulleres, é dicir, que as mulleres que se movilizaron estén permanentemente movilizadas no discurso diario entre elas, entre a educación que hai que facer das novas mozos e mozos, hai que educar en igualdade a homes e mulleres, a nenos e nenas, pero sobre todo tamén movilizadas políticamente, e claro que se as mulleres nos mobilizamos, os gobernos teñen que cambiar independentemente do signo que sexan, pero por exemplo, se avanzamos en unhas leis que foron importantes, como as leis de igualdade, como nos participamos ambas as dúas no que foi ese traballo, e hubo moita participación de mulleres de todo o territorio do Estado, galegas concretamente, reuníme con moitas mulleres en Vigo para presentar enmendas que despois se traballou esa lei, non? Claro, se despois resulta que esa lei queda parada porque lle faltan os fondos que se necesitan para desenvolverse, se resulta, se esa lei non ten o contrapeso, aí si estou de acordo, por exemplo, con Manolo, de a inspección, e se efectivamente as empresas presentan plans de igualdade que fai que sexan premiados por eses mismos gobernos, e que despois os plans de igualdade non se levan a cabo porque é un plan que non existe na práctica, e que as mulleres que deberían ser beneficiarias dese plan están igualmente marxinadas e en desigualdade porque nin siquiera lle ofertan os postos de traballo que no plan de igualdade se especifican, pois efectivamente hai un problema. E que significa movilización? Que as mulleres movilizadas temos que estar atentas a eso, a esa utilización perversa que poden facer as empresas porque poden recibir unha subvención e que despois non se materializa. Estou pensando en algunha empresa de Vigo porque, bueno, con a campaña do 8 de marzo non solamente se mobilizou a xente, se fixo un análise, un estudo de como estábamos en Vigo nas empresas e como as mulleres pois non estaban a ser debidamente atendidas desde o punto de vista laboral, non solamente a igualdade, por exemplo, de categorías, o se máis ou menos pode estar, pero resulta que se fai diferenciación entre o valor do traballo e a categoría que se lle pon se é muller ou home, non? Entonces, por eso se sigue estando discriminado desde o punto de vista do valor do traballo e da categoría profesional. Bueno, eso, hai un traballo aí que efectivamente ese respaldo das mulleres movilizadas é fundamental para que se poidan efectivizar. Eu penso que é onde entra tamén a cuestión cultural, que era o que dicía María Xosé ao principio. As empresas as gobernan homes e mulleres. Hai un problema que si son responsabilidades os gobernos. No noso caso, o goberno central e o goberno da Xunta en materia de educación. Nas leis de igualdade e de violencia de xénero fíxose moito fincapé na necesidade de mudar os hábitos culturais machistas e patriarcais, e que eso solo se podía facer a través da educación desde o inicio, desde infantil a secundaria, etc. E despois isto non se leva a práctica alá donde nos centros escolares hai vontade por parte do persoal docente, e non hai unha exigencia dos gobernos a que eso se cumpla. Sí, eu quería insistir, se non fose frivolidade, porque o tema é excesivamente serio, ao mellor tamén había que marcar algunha diferencia entre diferencia e diversidade. Por que digo isto? Porque o que hai que evitar en todo caso é esa diferencia. Logo, María Xosé aludía a un fenómeno que eu experimento moitas veces. Eu son negado na cociña. Podo fregar, pero de cociñar nada. E creo que coido que a estas alturas da miña vida pois non vou aprender. Claro, se levásemos a igualdade ao extremo de
un domingo cociña a muller e outro domingo cociña o home, meus fillos o día que a mí me tocase cociñar non virían a casa, evidentemente. Pero si se pode, por iso eu coincido pero, tanto... Manolo, podes empezar con platos sinxelos, sí. Podes empezar con ensaladas, cousas que non entrañen riesgo para a integridade da pero a mí o que máis me preocupa de todo isto é a cultura, é dicir, salvar os puentes, a salvar as diferencias culturais é como falar, non sei, da unión de Galicia, da vencellamento entre Galicia e Portugal. Unha ponte faiselle moi fácil de facer, pero salvar a diferencia cultural que poda haber leva moitísimo máis tempo. Moitas veces falamos, utilizamos eso que chamamos dativo de interés, que chaman os gramáticos, non? Que os homes dicen ou decimos, fagoche isto, vouche a buscar a fruta, vouche, ese che sobra, porque simplemente vou. A min o que me interesa é cambiar a categoría mental das persoas para entender que dentro da diversidade de funcións que un pode facer hai un criterio de igualdade porque se aceptan voluntariamente. Non estou escorrindo o bulto, non? Simplemente estou dicindo que é moi importante que haxa ese convencemento. Logo, a propósito do que falaba Olalla, a programación desa igualdade salarial, etc., nos papéis xa existe. O que pasa que tamén é fácil de burlar. É dicir, eu, o traballador home, eu empresario, doulle horas extras, doulle unha productividade maior, etc. Todo isto é o que hai que perseguir, e aí coincido con Manolo Soto a propósito da labor que teña que facer a inspección ou que teñan que facer tamén os xulgados do social, etc. E máis, perdona, non plantexemos isto como o sintama do ovo e a galiña, é dicir, a ver, me parece que hai que atacar todos os problemas ao mesmo tempo, o tema educacional, o tema de público de manifestacións, o tema, e dende logo, unha das cousas que fai moito, tanto como a educación, e mira que son rotundos con respecto que eu tiña a educación, pero tanto como a educación fan os exemplos públicos. É dicir, o día que nos consellos de administración haxa tantas mulleres como homes, o día que realmente, pois, cantas directoras e directores de colexios hai en Vigo, que non o sei, é dicir, pero imagino. É dicir, e o día que realmente se produzan esas igualdades, eso é tan educativo como calquera clase que se pode impartir en calquera colexio. Por eso falaba tamén dos temas salariais. Si non, usted non recibe menos por ser muller, usted recibe exactamente o mesmo. E que non o faga está contravindo a lei. Por suposto a Constitución, pero como ti decías, o mellor poesía, pero unha poesía maravillosa. Solo xa postillo unha notiña. Día tamén importante o día que no fogar de cada quen, no seo de cada familia, fillos e fillas, nenos e nenas teñan un mismo tratamento, unha mesma situación, un mismo rol. O problema é como chegar aí canto antes. O aprendizaxe vital. Olaya. Eu solamente un apunte. Hai mulleres, e no concreto te comentabas o das directoras de centros de ensino, etcétera, non? Que son funcionarias e, polo tanto, xa entran a ocupar un posto de traballo por mérito, capacidade, etcétera. Nos públicos, sí. E os salarios serán equiparables, solo esa cuestión de responsabilidades de dirección, etcétera. Bueno, eu coñezo moitísimos casos de mulleres que poden perfectamente ser directoras de centros escolares. O impedimento é que non se pode conciliar esa responsabilidade con outras responsabilidades familiares que ten. E ese é un dos problemas que temos que tamén resolver. E hai que resolvelos na conciencia das mulleres, na conciencia dos homes e na conciencia dos gobernantes, que tamén teñen que ter medios para gobernar. Pero tamén nas conciencias. Por eso digo que a movilización foi importante para concienciar. Porque as mulleres somos as primeiras que temos que exixir que na casa compartamos, non que fai a comida ou deixa de facer, porque eso depende de quen lle guste máis facer unha cousa ou outra, pero sí que hai que corresponsabilizarse no que son esas responsabilidades do común, e que si un home non ten dificultades por esas responsabilidades familiares para ser director de X cousa, tampouco as teña a muller. É dicir, aí é un problema importante. O próximo día Manolo se compromete a traer unha ensalada. Moitas veces
Esa muller que non acepta ser directora dun colexio, eu teño experiencia sendo conselleiro dunha directora, unha persoa invitada a ser directora xeral, que me dixo, non, teño 2 fillas e me dedico a elas. Ao mellor tamén está marcada esa negativa por o feito de que na súa casa o seu compañeiro, o seu home, a súa parella, pois participa relativamente pouco, ou está asumido que ela é a que ten que levar as nenas ao colexio, ela é a que ten que levar as nenas ao pediatra cando eran pequenas. Mellor, sinceramente, ela prefire non seguir desenvolvendo tal. Quero dicir que tamén pode existir esa posibilidad. Tamén existe outra posibilidad. Claro, pero en todo caso, creemos unha sociedade na que esa posibilidad, se ela quere ir a unha carreira política, unha carreira profesional, é ser directora de unha empresa, directora de recursos humanos ou abogada en exercicio, poda facelo. María José, para rematar... Sí, para rematar, intento ser moi sintética. A educación imprescindible, a educación na familia tan imprescindible como a outra, son máis horas as que se pasan en familia teóricamente, e o que se chama aprendizaxe vicaria por imitación. As nenas e os nenos nas primeiras fases de aprendizaxe, o que fan e o que ven. Polo tanto, ou se reeduca tamén os pais e as nais, ou por moita escola que se lles dea que hai que lles dar, non abonda. E somente é unha consideración que eu fago persoalmente. Esta é a grande revolución que pendiente. Despois da revolución pola igualdade das persoas sin ter en conta a súa procedencia, o seu lugar de nacemento, despois da abolición da escravitude, esta é unha revolución pendiente que non é só para as mulleres, é unha terceira gran revolución humanitaria. Seguramente a máis longa que temos que vai ser moi rápida, vai ser moi rápida. Sí, pero vai ser moi rápida. Iba a decir que a diferencia das outras, agora ninguén ten excusa para decir que non sabe do que estamos a falar. É dicir, a penetración en cada unha das mentes e das persoas, se hai resistencia, hai que combatila porque información hai abondo, motivos hai abondo e pode ser máis rápido do que esperamos. Esperemos que sí, pero levamos con isto comparado coa Revolución Francesa, dende o sufragio universal ou a Revolución Francesa. Sí, pero hasta chegar a Revolución Francesa pasaron 1800 anos. A outra gran revolución social que houve nas últimas semanas, nos últimos días, a dos pensionistas que saíron tamén á rúa a mostrar a súa indignación pola, non imos dicir conselación, pero casi, porque un 0,25 na subida das pensións pois é prácticamente unha conselación despois de moitos anos, incluso si conseladas as pensións. Bueno, un problema que tamén ten difícil solución. O goberno ten, bueno, aquí tal vez máis fácil a solución que no problema das mulleres que entran máis factores, pero, bueno, tamén é un tema complexo, non? Deixamos que empece Manuel, neste caso, por exemplo, como ves este Ningún problema. Mira, Xaime, a mí me parece que neste tema moito se fala do pacto de Toledo, de que hai que chegar a pactos, pero, a ver, cama no corazón, os cidadáns vemos vontade de pacto nos partidos? A mí pareceme que non. Non sei se é que eu son un xuiz malo, que non veo que máis alado do que debera ver, non sei, pero non lle vexo intención. E non lle vexo intención porque, primeiro, para chegar a un pacto dese tipo tan importante, o primeiro que hai que facer, e hai que dicirlo así de claro, é discreción. O da luz e taquígrafos está moi ben para moitas cousas, pero hai que saber que cando se fan certas discusións políticas, como se xogue a yo soy el que hago la mejor propuesta e a ver si gana la mía, así, esa non gana. É dicir, porque inmediatamente ten outro en contra, está facendo a súa proposta. Esta é a vida misma. Por lo tanto, que facer? Señores, xúntense, sin luz e sin taquígrafos, vexan acordos. É posible o acordo? Na miña opinión, sí. Por exemplo, acaba de decir o señor portavoz do Partido Popular, primeiro, o Partido Popular primeiro que falou é de subir as pensións máis baixas. Me parece de absoluta xustiza. Pensións de viudedade, etcétera, darlle un pulo para arriba, me parece que aí o PP ten toda a razón do mundo. Segundo, Ciudadanos falaba de que mellor quitarlle o IRPF. E entón o PP colle esa estela e di, bueno, acaba de dicir o portavoz do PP, hasta 17.000 euros. Non é unha mala proposta. 7.000 euros, pois son casi 1.500 euros, non é unha mala proposta. Dúas boas ideas en riba da mesa. E hai outra que é do IPC, teñeno fácil, sumen as tres nun sitio calado e discreto, xúntense e sálganos con el niño e díganos, miren, xuntamos estas tres ideas en riba da mesa e sin paternidade e maternidade é unha idea de todos e polo tanto vamos para diante. Realmente habería máis desexos por parte de alguén, ainda así son inxustas porque os máis tal deberán ganar máis, seguro, ainda queda por loitar,
pero recoñeceredes comigo que abordaríamos o moi principal destas discusións, que parece el regueifas feitas para que discutan os partidos máis que para resolverlle problemas á sociedade. Olga, Oloia. Bueno, eu quero decir que o problema das pensións tendrían solución e terían solución inmediata se realmente houvese un goberno que apostase pola equidade no sentido de devolverlle aos traballadores que durante tantos anos cotizaron a Seguridade Social o que realmente lles pertenece de pensión e non facer políticas de reducir os... porque foi o Partido Popular quen deixou a subida no 0,25% cando había unha previsión de crecimento das pensións equivalente ao crecimento da vida, non? Entón, argumentando o tema da crisis, eliminando a caixa que había suplementaria das pensións, etc. Eso é porque desde que goberna o Partido Popular hai unha intencionalidade moi clara de debilitar o sistema público de pensións en detrimento, ou a favor, mellor dito, dos sistemas privados de pensións. Temos que darnos conta de que o goberno cada vez que fala das dificultades de futuro do sistema de pensións públicos está a facer recomendacións a xente de facer un plan de pensións. E a cuestión é, hoxe, algún periódico recolle que hai unha cantidad de traballadores en Galiza que cobran menos que a pensión que están cobrando os novos pensionistas. Entón, o problema está aí. Tú, primeiro, o traballador que ten pouco salario ten unha base de cotización a Seguridade Social, polo tanto tamén pequena, o cal se reducen os ingresos no sistema público de pensións. Pero para máis, como ese traballador ou traballadora que ten ese salario pode facer un seguro de pensións complementario? Pero como lle estás dicindo a unha persoa que gana 900 euros que retire todos os meses 100, 150 euros para un plan complementario? 50, sí. Eso é unha perversidade, eso é como manifestar odio ás persoas. Eu o vivo así. Eu cada vez que falan sobre esas cuestións entendo que se odia a xente. Se odia a xente e se lle quere mal vivir, que vivan mal, que lles parece que ser pobre é o que merecen, que non merecen mellorar a súa vida e a súa calidade desa vida, non? Entón, por exemplo, cando empezaron as movilizacións dos pensionistas, que o que reclama é unha subida adecuada das pensións. Bueno, que dixo Rajoy primeiramente? Ou non sei se foi Rajoy ou Montoro, que iban a facer unha medida que era reducir o IRPF das pensións. Pero quen paga IRPF nas pensións? O IRPF o pagan persoas que xa teñen unhas pensións máis ou menos dignas, pero é que temos a maioría de pensionistas por debaixo dos 1.000 euros. Xa non pagan IRPF. O sea, non é perverso facer esa proposta? Para min é unha cousa que non me cabe na cabeza que persoas que están gobernando e que se supón que deberían ter sentimento humano pode facer propostas dese tipo tan discriminatorias e tan en contra dos que menos teñen, non? Entón, eu creo que o sistema de pensións públicos ten moitísima salida para empezar mellorar o salario das persoas que están hoxe activas e, polo tanto, mellorar os ingresos da Seguridade Social a través das cotizacións mensuais dos traballadores. E segundo, que se é necesario facer a proposta que teñen algúns partidos e que se barallou no Pacto de Toledo famoso, que se recurre ao Pacto de Toledo como se fora un ente milagroso, e o Pacto de Toledo non é máis un sitio onde falan ali e discrepan. De momento discrepan. Con esa discreción que falaba antes. Discrepan, non? Si, con discreción, pero discrepan, non se poñen de acordo. Poden estar de acordo, pero logo na práctica non hai acordo, non? Entón, aínda que sexa facendo un incremento de algún imposto para que melloren os presupostos generales, etc. Que eu creo que non é necesario. Simplemente que se hai unha deficiencia económica no sistema público de pensións, desde os impostos xerais do Estado, se debe cubrir ese déficit da Seguridade Social. Se debería cubrir ese déficit e non estar coa amenaza de que o sistema non ten futuro.
Porque os presupostos xerais, que neste momento, que foi o que fixo famosos acuerdos do Pacto de Toledo, que se fai cargo da sanidade pública, que antes se facía cargo a Seguridade Social, tamén se pode facer cargo de determinadas prestacións que neste momento está a pagar a Seguridade Social da conta das pensións, non? É dicir, que hai moitas formas de resolver o problema do futuro do sistema público de pensións, pero para eso habería que ter vocación de defender ese sistema e non a vocación que ten os intereses de goberno e os intereses económicos do Estado de defender os intereses privados, non? Enseguida vos dou a palabra, María Xosé Manolo, pero temos que ir á publicidade un segundo. Mandan os tempos, mando o reloxo. Facemos un alto e voltamos enseguida.